un golpe a cámara. Sí, encendió ahí un... Este está a esperar. Sí, sí. Abajo. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. En principio, confirma aquí o concelleiro que o sistema de grabación que xa funciona. Debe ser a primeira vez que vamos comezar puntual o pleno, por lo menos desde fai moito tempo. E, por tanto, damos comezo á sesión ordinaria do pleno da Corporación correspondente ao mes de abril, que ten os seguintes asuntos na orde do día. O primeiro, a aprobación se procede da acta número 4, 2025, correspondente á sesión ordinaria celebrado o pasado 3 de marzo. Se hai alguna cuestión que comentar, esta acta, procedemos á votación. Votos a favor da aprobación. Aprobase por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que a aprobación se procede do proxecto de obra denominado Reforma Enerxética e Rehabilitación Integral do Pabellón Polideportivo de Beluso, expediente 3433-2024. Temos un ditame da Comisión Informativa celebrado o pasado 31 de marzo que ten o seguinte dictame. En canto ao resultado da votación, foi aprobado por 5 votos a favor, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 4 abstencións, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do concelleiro non adscrito. Como digo, o ditame é favorable. En todo caso, a palabra o concelleiro de contratación. Ben, boa tarde a todas e a todos. Nada, este asunto que aquí traemos pois é un asunto de trámite que nos exixe pois a presentación dunha das vías de financiamento para este proxecto, que é o proxecto de rehabilitación e mellora de eficiencia enerxética do pabellón de Beluso. É un proxecto xa elaborado no seu momento, xa presentado a unha liña de subvencións. Primeiramente se presentaron unha liña de subvencións estatais e despois a unha da Xunta de Galiza, unha subvención que saíu aprobada e que nos conceden 700.000 euros, e agora, pois, para introducilo, digamos, dentro do plan de infraestructuras deportivas da Deputación, un dos condicionantes que nos exixe a propia Deputación é a súa aprobación plenaria. A día de hoxe se conta cos autorizacións sectoriais, que moitas veces son as que impiden que no momento da propia redacción se podan aprobar os proxectos, sempre están condicionados, digamos, a consecución desas autorizacións, e en ese aspecto, pois, agora vamos dar trámite a este apartado final, digamos, que vai supoñer que poidamos, como xa vamos a facer, presentar para esta liña da Deputación de Pontevedra para infraestructuras deportivas, pois esta actuación, unha actuación coa que pretendemos, digamos, cubrir unha parte do investimento, unha parte xa temos concretada coa subvención da Xunta de Galiza, outra parte temos contemplada aquí con esta subvención da Deputación, e, bueno, tamén estamos, como xa se ten comentado e se comentou na propia comisión, pois o Goberno está explorando outras vías para
cumprir co resto do financiamento, que en este caso pois é a consecución dunha operación de préstamo da que están traballando xa os departamentos do Concello e nominalmente tamén traballará pois a nova tesoureira municipal que se vai incorporar nos vindeiros días, se non é o pasado o vindeiro xoves. Nada, indicar que é unha obra demandada polos clubs da vila, é unha obra demandada tamén pola propia veciñanza de Beluso, pois ten, digamos, a súa función social este pabillón, ademais de para as competicións deportivas, para as actividades que realiza o Concello tanto a nivel deportivo como a nivel social, que se emprega para moitas ocasións, e con este proxecto o que vamos por fin a poñer en funcionamento ao 100% unha instalación que xa desde os seus comezos foi problemática en canto ao proxecto en sí e agardemos que agora pois sexa un pabillón que teña un uso moito máis intensivo e, sobre todo, que cumpla uns estándares de calidade medioambiental que eu creo que van a facer unha referencia. Moitas grazas. Abrimos unha quenda de palabras. Elena. Boa tarde a todos e a todas. Nos na comisión informativa nos abstivemos e anunciamos agora o noso voto a favor do que é a proposta de aprobación, pero sí me gustaría puntualizar, sobre todo polo que acaba de decir o voceiro do Goberno en relación con este proxecto. É dicir, está claro que vostedes, polo simple feito de non ser, de que o pabillón non se fixo na súa época, a esta obra nunca lle quixeron ben. E, a verdade é que me sorprendeu tamén que na proposta, sobre todo no que é a proposta do concelleiro para iniciar o expediente, se fale e se trate de justificar esta subvención falando de defectos de construcción e de todas estas temas que aquí xa se teñen tamén debatido. Creo que, moitas veces eu co alcalde creo que é un tema no que non coincidimos e creo que todos tamén podemos entender os motivos. Ese pabellón se fixo na época na que eu era alcaldesa e vos, neste caso, naquel momento na oposición, sempre criticastes esa obra e tampouco nunca manifestastes nin a mantendida, sino todo o contrario, é dicir, para intentar obstaculizar e que esa obra non se fixera. Como calquera obra, e creo que vos que levades tamén moitísimos anos tamén de goberno, creo que a veces hai obras que poden salir moi ben, algunha regular e tal, pero tratar de justificar que se vai a facer esta reforma deste pabellón porque ten supostamente uns efectos constructivos, a mí me parece moi ben que se diga que é para adaptala a eficiencia enerxética, polo tema de accesibilidade e tal, pero que sempre estades como un pouco deixando cair aí de que esta obra, pouco menos de que aquí se fixo unha obra pola mitad dos cartos e que ese pabillón, é dicir, é o único pabillón que hai en Beluso e vos en todos estes anos tampouco fostes capaces de facer un terceiro pabillón, sexa na parroquia de Cela ou no propio centro do pobo e, sobre todo, como ben dicides, moi demandada tamén esa petición polos colectivos sociais, culturais, pero sobre todo tamén polos equipos deportivos ou as entidades deportivas. Por tanto, creo que estades tamén demostrando que tampouco non acabades tampouco de entender que cando gobernan outros partidos políticos tamén poden facer cousas ben. E non vir aquí intentando como botar por terra un proxecto e cando vos, sobre todo, fostes quen firmastes despois de cando vos conseguistes o goberno alá no 2007, é dicir, e o alcalde moitas veces o ten dito, é dicir, aquí se fixo moitas melloras porque se conseguiu, nos reclamamos a Diputación e se conseguiu que se fixera unha revisión e se adaptaron unha serie de medidas e tal, e vos ainda gastastes despois tamén máis cartos polo tema no tema dos vestiarios, polas humidades que aí aparecían e que tampouco se resolveron, é dicir, vos tamén fixestes unha inversión
teríades moi estudiada, pero que tampouco dou resultado. Polo tanto, eu simplemente un pouco afear en ese sentido, é dicir, e nós vamos a votar a favor da proposta, porque creo que pois, unha ocasión, como ben decides, pois, de adaptar non, esa estructura pois, ás novas normativas non, e ás novas necesidades que se plantexan, pero, bueno, creo que tamén está ben que se vos afee un pouco esa intencionalidade que tende sempre e, sobre todo, nas propostas de recoller esa parte, no? De que, bueno, esta obra, como dicindo, esta obra se fixo pois daquela maneira. Eu, dende logo, como responsable naquel momento, pois creo que me sinto bastante aludida en ese sentido e que, bueno, que creo que ninguén ou outros que viñermos despois de estar gobernando o bloque, pois aquí nunca se fixo tampouco pois como unha destrucción, non? Ou unha crítica tan destructiva de obras que tendes feito vos e de instalacións que tendes feito vos e das que tamén hai deficiencias. E a proba temos tamén na propia piscina municipal recién inaugurada e que ainda non se concedeu, ainda non se adxudicou a empresa de xestión e, sin embargo, bueno, pois xa hai que facer algunhas reformas, melloras, sustitucións e tal. Entón, non é o mesmo falar de gastos estructurais ou de defectos estructurais a decir, bueno, pois por mantenimento, polo paso dos anos, porque van xa casi 20 anos desde que fixo esa obra. Bueno, cosa digo, con moitísimo tamén traballo naquel momento e se fixo pois, adaptado pois, ás necesidades daquel momento e creo que o menos non, que debería desfacer é iso, intentar pois, afear ou criticar construcións que se fan en épocas na que vos non gobernades e que, bueno, que pretendedes agora, bueno, pois, sí, está moi ben, conseguistes unha subvención, gracias, como ben dixo o voceiro, non, a aportación da Xunta de Galicia e tamén as aportacións por ese plan extra da Diputación, é dicir, que tamén ven a poñer sobre a mesa e tamén, bueno, pois, a deixar un pouco por terra ese manido argumentario, non, de que non se invirte en Bueu, de que non se que a Xunta ou que en este caso a Diputación, é dicir, creo que as propostas están aí e os feitos están aí. Estamos falando de a máxima subvención, que son 700.000 por parte da Xunta de Galicia e decidides vos, porque o plan de infraestructuras deportivas, bueno, pues, meter aí eses 150.000 euros e agora tocará, pois, iso, buscar a financiación. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor da proposta, pero xa digo, entendendo pois que unha reforma e unha adaptación á normativa e a mellora, pero non recoñecendo en este caso que hai ningún tipo de defecto de construcción, como se apuntou agora mesmo e en ocasións anteriores. Nada máis. Algo de intervención máis? Bueno, en todo caso, creo que despois da intervención da voceira do Partido Popular, si me corresponde a min realizar unha serie de aclaracións e puntualizacións, non? Porque ou ben está confundida a voceira do Partido Popular ou nos pretende confundir os demais, non? E prácticamente a resposta que acabo de decir, simplemente mencionando a calquera representante de calquera clube deportivo ao longo de todos estes anos sobre a súa opinión a respecto deste edificio, desta construción ou deste pabellón, e creo que xa automáticamente o que acaba de decir teria que retiralo de plano. É dicir, desde o primeiro momento son os propios clubes os que din que este pabellón non lle sirve. Pero non lle sirve non porque o edificio este mellor ou este peor, ou sea máis bonito ou sea máis feo. É que o máis importante que ten un pabellón que a pista é algo impracticable desde o principio, desde o primeiro momento. A pesar de que hubo unha actuación con cargo a fondo estatal no ano 2010, se non me equivoco, 2009-2010, onde se levou a cabo, primeiro, toda unha reforma e unha mellora do que agora a mí me gusta denominar Praza Younovas ou Parque Younovas, en donde, efectivamente, ali se rechou unha zona próxima ao edificio, en donde se lle meteu pois, unha pista, que decir, sobre a pista, unha goma de caucho, dun material, en este caso, de caucho, de Mondo, se non me equivoco, e se fixo unha inversión importante. Pero poucas veces unha obra recén inaugurada, e me remonto ao ano 2007, porque vostede recordará as dúas visitas que houve por parte do presidente en aquel momento da Diputación, a visita xa con motivo da parte final da execución das obras, pero despois a inauguración das obras, creo que vostede seguía sendo alcaldesa en ese momento, a inauguración das obras, pouco tempo despois, cando accedo á alcaldía, o primeiro que lle trasladamos á Deputación desde o Concello un informe técnico en donde en aquel momento xa se veían os enormes problemas e deficiencias que tiña aquel edificio.
entre eles, efectivamente, os vestiarios, donde as baldosas, as plaquetas, caían solas, donde o piso se levantaba, había grietas por todos lados, problemas de filtración por todos lados, especialmente por capilaridade, algo que está na propia memoria, que está en aqueles escritos. Se intentou, a través da Diputación, que a empresa contratista levase a cabo, como digo, a corrección de todas esas deficiencias, non? E o único que conseguimos foi a propia Diputación e non o Concello o que contratou ningunha obra de reparación dos vestuarios a que levou a cabo a reparación de ditos vestiarios. Eso é, si, en este caso, somos fiéis ao que sucedeu desde a fase de construcción. Pero que, ademais, o BNG creo que nunca se posicionou en contra de que houvese un pabellón en Beluso, e menos en ese lugar, nesa localización. É máis, como alcalde, como sabe, no ano 2003-2004, fomos nós os que levamos a cabo, os que promovemos un concurso de ideas con unha idea gañadora que, efectivamente, o proxecto técnico que se executou nada ten que ver con aquela fase de concurso, con aquela idea gañadora. Obviamente, eso pasou polo filtro da Diputación, modificaron o proxecto, redactaron un proxecto que pouco se parecía que el concurso de ideas, e dou lugar a esa obra que, creo que, ademais, parecida a ela, pois levaron a cabo a construcción de pabellóns en diferentes concellos. Obviamente, ao longo destes anos, como lle digo, a convido, neste caso, a que lle pregunte a calquera representante de calquera clube se realmente foron capaces ao longo de todos estes anos, sobre todo xa desde o principio, desde o primeiro momento, de desenvolver a práctica dos seus deportes nesas instalacións. E, obviamente, a resposta é non. Este proxecto, que é moi ambicioso, teño que reconocer que igual nos pasamos de frenada, porque é un proxecto con un orzamento moi elevado para ser un proxecto de rehabilitación e de eficiencia enerxética, non? E posiblemente aspirábamos a conseguir uns fondos estatais que non fomos capaces e, afortunadamente, pois, a conseguimos unha parte de financiamento a través desa subvención da Xunta de Galicia o pasado ano, do Fondo Adicional de Cooperación, se non me equivoco, por esa cuantía de 700.000 euros, os que engadiremos os 150.000 euros da Diputación, que son os que, cando menos, nos abren a porta a poder viabilizar financieramente este proxecto. Pero, insisto, posiblemente nos pasásemos de frenada, non? Pero, en todo caso, este proxecto se vai a conciencia, a través dun equipo técnico que pusemos a disposición dos diferentes clubes que, a través dunha participación, foron trasladando, en este caso, as súas necesidades, as súas realidades tamén, sobre todo do que eles veían que eran os problemas do edificio, pero tamén as necesidades para que esas condicións, obviamente, se mellorase, non? E, por tanto, como digo, forma parte o resultado deste proxecto dese traballo de acompañamento, de participación por parte dos diferentes clubes que participan ou que utilizan este pabellón. Por lo tanto, non é que o BNG estivese en contra desa obra por estar, pero sí que desde o primeiro momento fomos críticos por unha mala execución dunha obra, porque seguramente en ese primeiro momento, cando menos, a parte da pista tiña que ter digamos, unha solución a eses problemas que xa fomos advertindo desde o primeiro momento, e eso, como digo, non foi, digamos, pola Diputación Provincial, non foi garantizado nesa fase na que detectamos eses problemas ningún tipo de solución alternativa. Obviamente, todas as obras, unha vez que se inaugura, pois, efectivamente, pode haber deficiencias, non? Pero unha cousa son deficiencias e outras son errores de proxectos ou errores de execución graves e notorias, como é, neste caso, esa obra, non? Por lo tanto, nós estamos plenamente convencidos de que esta actuación é unha actuación absolutamente necesaria, está comprometida desde fai varios anos, vamos a decir, e vai dicir moitos anos, seguramente moitos tamén, é demasiado seguro que tamén cos clubes que utilizan as instalacións. Neste momento, prácticamente temos un pabellón e parte de outro, porque non sempre se pode utilizar este, e o que buscamos é levar a cabo este proxecto de rehabilitación e, a parte de esa, orientar tamén os nosos esforzos en conseguir ese terceiro pabellón ao que vostedes se facía referencia fai un momento, non? Por lo tanto, creemos que a actuación está suficientemente justificada, pois agradecemos tamén que, en este caso, a aprobación do proxecto pois vaya a contar co apoio do Partido Popular. Procedemos a votación. Sí. Votos a favor da aprobación do proxecto? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación inicial se procede
da Ordenanza de Atención á Cidadanía e Administración Electrónica do Concello de Bueu, que é o expediente 204-2025. Temos un ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 31 de marzo que ten o seguinte ditame. En canto a votación, foi aprobado por unanimidade os 9 membros presentes, dos cales 4 do BNG, 3 do Partido Popular, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito. En todo caso, lle cedo a palabra ao concelleiro de Facenda. Ben, boa tarde de novo. O que aquí traemos é, digamos, unha adaptación o que é a xestión, digamos, pública deste século XXI, unha ordenanza pois, que nos vai permitir, digamos, establecer con maior rigor, se cabe, pois a aplicación do que é toda a administración electrónica que xa se leva implementando pois dende hai anos polas normativas estatais que a fixeron efectiva, e o que facemos dende o Concello e o que desde con moi bo criterio dende a Secretaría Municipal entrante pois se optou por a elaboración desta ordenanza nos propia para dar cobertura por unha banda a todo o que saben facendo o Concello de Bueu en canto a tramitación electrónica e ademais para incrementar, se cabe máis, pois esta xestión electrónica entre a administración e a cidadanía. Que vai permitir pois este regulamento? Este regulamento vai permitir, se cabe, agilizar máis as tramitacións, que é algo que a persoa administrada pois sempre bota en falta na administración, certa agilidade, e o que vai permitir é que certos trámites pois xa teñan, digamos, un automatismo a través da propia sede electrónica do Concello. Son procedementos que xa están establecidos dun xeito electrónico e pois permiten unha maior agilidade e moitas veces pois mellorar tamén o funcionamento de todos os departamentos, pois que se evitan moitas veces trámites que ata agora se facían. Para nós é unha mellora do trato xa non só do Concello coa cidadanía, senón pois para o funcionamento interno da propia administración, porque vai facer pois que cada traballador e cada traballadora pois poidan optimizar moito máis o seu día a día e poidan empregar as ferramentas que nos ofrecen as distintas plataformas e que están interconectadas pois a través da nosa plataforma de xestión actual coas diferentes sedes electrónicas, e que iso conte cun aval e cunha seguridade xurídica que tamén dá esta ordenanza e que, de todas formas, sempre estaba amparada nunha legislación superior. O que pasa é que con isto queremos ser máis concretos, é unha cuestión que a propia lei nos faculta pois para desenvolver este tipo de ordenanzas, e eu creo que vai servir pois para mellorar aínda máis o trato da administración coa cidadanía. Algúna intervención? En todo caso, completar un pouco o que acaba de expoñer o concelleiro. Realmente o fin supremo desta ordenanza é achegar realmente a administración a veciñanza, a cidadanía, e regular todos eses procesos tamén de relación entre as partes e sobre todo tamén intentar que a administración, como a mí me gusta dicir, se poida descentralizar, onde poida haber incluso oficinas de atención cidadán en diferentes lugares, en diferentes instalacións municipais, que o registro non sexa só o registro xeral, senón que poida haber outras oficinas de registro, mesmamente como pode ser en servicios sociais, e non centralizar todo a través do registro municipal, ou como pode ser de cara ao futuro a propia piscina municipal, ou cando o Concello abre algún prazo para a presentación de alguna solicitude para alguna actividade municipal, que teña tamén, ademais do registro xeral, alternativas tamén para poder presentar
esas solicitudes ou instancias ou tamén consultar os procedimentos administrativos donde se esa parte interesada. É o que se busca tamén, en definitiva, con esta nova ordenanza. Creemos que é algo, sobre todo, non só moderno, sino necesario, que vai a permitir tamén que as persoas máis vulnerables, entender as persoas que teñen máis dificultades para acceder aos medios electrónicos ou comunicarse a través deles, que poidan ter tamén esa axuda, ese apoio por parte do Concello. Iso é un pouco o resume, completando o que acaba de expoñer o concelleiro. Procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o número 4, que a aprobación provisional se procede da modificación do artigo 4 bis, modificacións da ordenanza fiscal número 4, reguladora do ICIO, expediente 829/2025. Temos tamén o ditame da Comisión Informativa Especial, Facenda Especial de Contas do 31 de marzo, que ten o seguinte ditame. Canto a votación, tamén se aproba por unanimidade dos 9 membros presentes, 4 do BNG, 4 do BNG, 3 do Partido Popular, 1 do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito. Por tanto, o ditamen é favorable, ten a palabra o concelleiro. Ben, boa tarde de novo. Aquí temos unha pequena modificación dunha ordenanza municipal que vai supoñer un gran paso, porque o que vamos a conquerir con esta ordenanza e o obxectivo que ten esta modificación á altura na que a vamos a facer é establecer unha bonificación, en este caso a Xunta de Galiza, que é a que, digamos, gozará desta bonificación para a construción de vivenda protexida. Trátase de establecer na propia ordenanza unha casuística que non estaba expresamente contemplada nas bonificacións anteriores, nas que só se establecía que, digamos, quen podería acceder ás bonificacións, e cito textualmente, era o catálogo de bens culturais, naturais e paisaxísticos. Digamos que era, digamos, onde se podía facer esta bonificación do 95%. A Xunta de Galiza trasladounos no seu momento en conversas co alcalde, que estaban interesados en poder ver se había algunha fórmula tamén para que supoña un mellor custo para elaborar, digamos, estas vivendas protegidas e poida verse beneficiada abertamente a cidadanía de Bueu, expresou a posibilidade de ver se había algún tipo de exención ou bonificación. En este caso, as exencións non aparecen contempladas, non o permite a propia legislación das facendas locais, pero o que sí se permite é establecer unha bonificación, e aquí se introduce, digamos, esa nova modificación cunha denominación, digamos, máis ampla, e que tamén nos vai permitir non só sair ao paso desta cuestión que nos formula a Xunta para as vivendas protegidas, sino de outro tipo de equipamentos ou de obras que se desenvolvan e que teña un especial interese. Entonces, bueno, como ben aparece na proposta, se establece que se establece para construcións, instalacións e obras que se sean declaradas de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que justifiquen tal declaración, e que esta declaración terá que ser aprobada polo pleno da corporación. Entonces, en este caso, a nos parece unha boa fórmula para atender a petición que nos fixo a Xunta de Galiza, e, sobre todo, para acelerar os pasos para que, dunha vez por todas, Bueu conte con vivendas de protección oficial e que se poidan desenvolver coa maior das garantías. Grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Se non procede, pasamos a votación. Simplemente, eu estaba consultando ao mesmo tempo, mentalmente xa me dei conta, é dicir, con motivo da aprobación definitiva, e cando se traga a proposta tamén para declarar de interese al público, efectivamente.
a proposta que ten que ver, en este caso, coa petición formal que xa nos realiza a Xunta de Galicia tamén para esa bonificación do 95%, ademais dunha serie de documentación que está, creo que prácticamente toda xa recabada, xa non solamente dos servizos urbanísticos, senón tamén dos diferentes servizos que se necesita acreditar que se dispoñen aí na parcela, no solar, e que se evacuaron, creo que debemos ter prácticamente todos. Falta un só. Pero, bueno, que se está recopilando todo para que unha vez que podamos adoptar este acordo coa aprobación definitiva se lle poida dar traslado tamén. Pasamos a votación, por lo tanto, a aprobación da modificación da ordenanza reguladora do ICIO. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que previa ratificación da súa inclusión na orde do día, a aprobación se procede do cambio de titularidade a prol do Concello de Bueu de 2 treitos da estrada provincial a un 301 Alto da Portela Beluso. Aí hai 2 treitos na mesma estrada provincial. En todo caso, hai que proceder a votar, en este caso, a ratificar a inclusión na orde do día, e o tema que quedou fora da comisión informativa nos demos conta despois, tendo en conta que, obviamente, xa nos mandaron desde a propia Deputación Provincial a acta para facer esa cesión, entendemos que deberíamos ser o máis áxiles posible, non? He comentado coa secretaria, pois, ela entendía que podíamos traerlo, ainda que sexa por esta vía, para que fose ratificada, porque non coleva ningún trámite máis no Concello que a aceptación mediante cesión deses 2 tramos de viario. Un é o que ten que ver entre, digamos, a rotonda do Corredor do Morrazo e a rotonda de Nodosa, para que nos entendamos, que donde fai varios anos tamén redactamos un proxecto para mellora e aumentar a capacidade de estacionamento no propio parque empresarial, e aí necesitábamos que depois chegou unha autorización tamén da Diputación, pero inicialmente o que planteábamos a tamén nós era unha cesión tamén dese tramo. E outro, pois, no cruce de Beluso, na Rúa Nova tamén, o tramo comprendido desde o cruce hasta o que vai ser ese vial de nova apertura coa urbanización, máis ou menos a lía de Figenia, onde ten ali o comercio. Pois eses son os 2 tramos que se solicitaron no seu momento e que temos agora pendente de firmar esa cesión, porque xa nos enviaron o borrador da acta. Por lo tanto, esas razóns, como digo, primeiro para que se procedara a ratificar, en este caso, a súa inclusión. Non sei se hai alguna cuestión que querades preguntar. Se non, procedemos a votación primeiro da ratificación na orde do día. Votos a favor? En relación co asunto, creo que xa está comentado. Si abrimos unha quenda de intervencións, se procede. Se non, pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a solicitude dos baixos de novas vivendas de protección oficial como oficinas de titularidade municipal. Non teño aquí, me parece o dictamen da Comisión Informativa. ¿Te sigue el dictamen? Sí, solamente a parte final donde aparece a votación. Dictamen da Comisión Informativa que ten o seguinte dictamen. En canto a votación, 3 votos a favor do Partido Popular, 6 abstencións, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista e 1 do concelleiro non adscrito. Por tanto, o dictamen é favorable e ten a palabra a voceira. Gracias, alcalde. Bueno, vou a dar lectura á moción. Bueu é unha vila con moita afluencia de visitantes, polo que moitas vivendas adican o seu uso a vivendas turísticas. Sumado á falta de solo urbano desarrollado con plans parciais, isto dá lugar á necesidade de vivendas para que accedan os bovenses, sen ter que irse os concellos veciños. Sendo coñecedores dos contactos que existen entre o Concello de Bueu e o IBUS, dando os primeiros pasos para acceder a esta administración as 3 parcelas situadas nas lagoas e de titularidade municipal, actualmente usadas de parking público, creemos que se poden cumplir todos os requisitos exixidos polo IBUS. A estas vivendas non só terían acceso ás persoas con baixos ingresos económicos ou en risco de exclusión social, senón tamén xente moza que buscan conseguir a súa vivenda en propiedade.
A día de hoxe, o número de peticións para vivendas protegidas no Concello de Bueu rondan as 15 solicitudes, sendo moitas máis as vivendas proxectadas para construir nesta zona. A todo isto, hai que sumarlle as restriccións do Plan Xeral de Bueu que impide que os baixos dos edificios sexan vivendas. Dende o Partido Popular propoñemos a solicitude inmediata dos baixos resultantes da promoción das vivendas do IBUS. Estes baixos albergarían as oficinas municipais existentes e que a día de hoxe se atopan fora do Concello e polas que, en algúns casos, están pagando un aluguer mensual. Deste xeito, daríaselle un maior atractivo á promoción destas vivendas, deixaríanse de pagar eses alugueres e ofreceríaselle un mellor servizo aos veciños e veciñas a vez que se trasladarían para esa ubicación os departamentos con maior afluencia veciñal, como poden ser o Rexistro, o Urbanismo e Servicios Sociais. As novas oficinas e cun arranxo interior do Concello actual podería darse un servizo rápido, eficiente e cómodo a toda a veciñanza, máis aínda que aínda agora a maior parte dos escritos dirixidos ás distintas administracións exixen facerse por sede electrónica. Polo exposto anteriormente, o Grupo Popular solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar o Goberno local a que solicite a titularidade de baixos que surdan da promoción de vivenda de protección oficial e que se inclúa dentro da tramitación exixida polo IBUS para a construcción de vivendas protegidas nas 3 parcelas das Lagoas e, segundo, acordar que ditos baixos sexan utilizados como novas oficinas do Concello de Bueu, sumándose á actual Casa Consistorial. Bueno, esta moción creo que tamén se pode poñer un pouco na relación co punto que se trouxo antes, que esa ordenanza, a proposta de atención á cidadanía, que, como ben se di aquí, o que se pretende tamén é acercar e facilitar, sobre todo, que os veciños e as veciñas que se acercan ao Concello teñan cada vez un maior acceso e maior facilidade para poder acercarse aos departamentos municipais e, sobre todo, como ben decimos aquí, a departamentos tan importantes como pode ser o Rexistro Municipal, Servicios Sociais e mesmo o Departamento de Urbanismo. Como temos coñecemento e como ven tamén aquí, tanto o alcalde acaba de anunciar, hai esas negociacións, esas xestións coa Consellería de Vivenda para facer dada a posta a disposición, en este caso, desas 3 parcelas por parte do Concello e, eles, en este caso, a Xunta que pide un pouco esa bonificación dese 95% para todo o tema da construción. Creo que tamén como Concello, en este caso tamén como Goberno Municipal, que se podría tamén poñer en consideración, agora sobre todo de facer a tramitación tamén do expediente, de que eses baixos que se van a xerar, é dicir, unha vez que se decida como se van facer a construción deses edificios, de poder utilizalos para usos municipais e, sobre todo, como ben decimos aquí na moción, hai o Departamento de Servicios Sociais leva anos fora tamén do que o Concello, a Casa Consistorial, se está pagando un aluguer e creo que sería tamén unha boa oportunidade para poder mellorar, sobre todo tamén, esas instalacións, esas oficinas e poder adaptalo tamén un pouco a nova realidade, a esta nova, se se quere, sociedade, a que todos tamén temos que sumarnos. Entón, a moción, xa digo, vai en ese sentido, con eses dous puntos nos acordos. Nada máis de modo. Grazas. Abrimos unha quenda de intervencións. Xosé Leal. Ben, boa tarde de novo a todos e a todas, que ahora incorporamos unha persoa máis. Ben, dende o Grupo Municipal do BNG imos votar en contra desta moción por varias cuestións que pasarei agora a explicar, pero, que obedecen, por unha banda, ao traballo que xa leva desenvolto na negociación, digamos, desta dotación de vivenda de protección oficial, o propio Goberno Municipal, na que, por unha banda, xa se ten establecido, digamos, as necesidades coas que poida contar o Concello e, sobre todo, cunha necesidade fundamental e que para nós é primordial, e é que, cando máis vivenda protexida se poda construir, mellor. Partindo desta base, o noso principal obxectivo e onde van a ir os esforzos
nas vindeiras datas do Goberno municipal pasan por negociar coa Xunta de Galiza vía a fórmula pois que podamos explorar e que xa empezamos pois a ter diferentes alternativas en varios concellos, pois a de poder dotar, digamos, eses baixos como vivenda protegida, é dicir, que eses baixos sexan tamén parte da vivenda protegida. Vemos que hai un déficit de vivenda protegida en Bueu e non podemos desaproveitar a oportunidade se as condicións se dan e entendemos que pode haber unha vía aberta para esta cuestión, pois para poder destinar tamén eses baixos para a vivenda protegida, porque, contrariamente ou precisando un pouco o que indica a voceira do Partido Popular, non é que o PSOE en sí limite esa cuestión ou restringe esa cuestión das vivendas protegidas nos baixos, sino que neste caso é o propio plan parcial, que sí que está incluído no PSOE, pero é o plan parcial o que sí establece esa cuestión, pero, bueno, nós temos feitas consultas e vamos a seguir facendo consultas pois para explorar o máximo a vía de que se destinen tamén eses baixos para vivendas de protección oficial. En todo caso, indicar, e como comecei dicindo na miña intervención, que saben de alcaldía pois esa posibilidade de poder contar con eses baixos para unha fórmula ou para outra, xa foi trasladado xa desde o primeiro momento cos propios responsables da Xunta de Galiza, que a verdade que mostraron unha especial sensibilidade para Bueu e dende aquí debemos agradecer esa inclusión de Bueu en ese plan de vivenda que, aínda que podría ter chegado antes, nunca é tarde se o obxectivo pasa por dotar a Bueu dunhas vivendas que eu creo que reclama parte da cidadanía e que debe ser, digamos, o noso obxectivo primordial, dotar a Bueu do maior número de vivendas de protección oficial posible e por iso non queremos quedar condicionados por este acordo plenario, sino que a nosa vía, en este caso que defendemos dentro do Goberno, é a de intentar dotar tamén como vivendas eses baixos. Gracias. Alguna intervención máis? Daniel? Si, ben, bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Eu, no meu caso, con esta moción, pois voume abster. Eu considero que a proposta podría ser interesante, pero que tamén temos outro tipo de necesidades como concello, non só que os baixos se poidan destinar a uso de vivendas, senón tamén a locais comerciais. É dicir, creo que todos somos conscientes de que a maiores deses prezos pois casi desorbitados, digamos, e da falta de vivenda en aluguer durante todo o ano en Bueu, pois tamén temos outro problema que é a dificultade para conseguir un baixo comercial para a xente que quere emprender pois a un prezo asequible e, polo tanto, pois que eses baixos tamén se teñen que poder destinar a ese uso comercial, é dicir, que, polo tanto, pois que a moción debería tirar tamén por ese lado. Polo tanto, eu voume abster. Grazas. Celso? Eu vou votar en contra porque a nosa postura é que canto máis vivendas sociales podamos facer, aí subimos traballando desde o primeiro día que entramos no goberno, que era a aposta nosa de ter vivendas sociales. E se podemos conseguir máis vivendas sociales, os baixos, hai bastantes baixos e habrá moitos edificios agora onde acomodarnos. Moi ben, gracias. Elena? Bueno, eu creo que vos estades contradicindo un pouco, non sei, que decía o voceiro do BNG que estades profundamente preocupados non pola necesidade de que haxa maior vivenda e, sobre todo, de que se poidan utilizar baixos comerciales. É dicir, a Xunta de Galicia creo que puso encima da mesa a posibilidade de que os concellos poidan pedir que os baixos comerciales que se poidan utilizar como vivenda. Creo que o Concello de Bueu non fixo nada en ese sentido, nin dou ni sequera un primeiro paso. Aquí, polo menos a pleno, a Comisión Informativa non se trouxo nada, polo tanto, moi preocupados, sí, pero, nos quedamos quietos e nos quedamos. Si pensamos que con 3 parcelas, coa protección, cos vivendas que se van a facer aí, se vai a dar xa por solucionado ese tema, e, por suposto que todos queremos as vivendas, pero creo que tamén unha realidade é a necesidade de espacios municipais. Aquí se teñen plantexado moitas veces da necesidade que hai, os propios grupos municipales non temos ni donde reunirnos no Concello.
non o PP, sino o Bloque, o Partido Socialista, calquera grupo, e creo que é unha reivindicación tamén que se ten feito moitísimas veces. Pero, bueno, que tamén somos conscientes de que primeiro pois, son os servicios municipais e, bueno, pois, vimos aquí, nos sentamos ou vamos a calquera oficina e, bueno, hoxe en día xa co tema da sede electrónica, pois, xa traballamos desde a casa. Aquí se ven casi o menos posible. A min tenme pasado de estar aquí e ter que levantarme, pois, porque hai unha roda de prensa, porque hai un acto e ter que marchar. Entón, bueno, pensar que, ou decir que, bueno, que con estas edificacións ou con esta proposta que fai a Xunta que xa se vai a dar por solucionado este tema porque se vayan a aproveitar todos eses baixos, creo que se está caindo tamén nun error e, sobre todo, que tamén por parte do Concello a hora tamén de negociar e a hora tamén de reivindicar, porque creo que nas construccións e en este tipo de negociacións, é dicir, pois, o Concello pois, tamén terá que sacar tamén a súa parte e, sin embargo, bueno, pois, aquí se vai a dar todo para a xestión, neste caso, para a construcción de vivendas, deixando tamén un pouco de lado, creo que unha demanda fundamental e importante que é a necesidade de ter espacios municipais. Nada máis, simplemente, iso, era unha proposta que facemos, lamentamos que non conte co apoio, neste caso, tamén do Goberno, pero, bueno, nada máis. Grazas. Non sei se Martín, o Concelleiro de Urbanismo, quere aclarar algunha cuestión das que se está introducindo no debate. Sí, bueno, simplemente por matizar, evidentemente, un tema de oportunidade, dedicar ou oficinas ou a vivienda en algún réxime de protección. Non é certo que en Bueu non se paga nada porque esa vivendas nos baixos, é que a normativa, ao contrario do que se di na moción que presenta o Partido Popular, o PSOE permite a vivienda nos baixos en todos os edificios recollidos nas ordenanzas. Simplemente o plan parcial, explícitamente, son as ordenanzas dos anos 90, decían que nos baixos non se permite o uso, pero só no plan parcial das lagoas. No resto das ordenanzas, o uso de vivienda está tolerado nas plantas baixas. Sempre que cumplas normativa, evidentemente, non vas a ir a facer unha vivienda en contra do estipulado na normativa municipal. En todo caso, entendo que coas xestións que se están facendo do Goberno municipal e de conseguir que tamén esos baixos sexan destinados a vivienda, creo que facilitará que, en este caso, a promoción que leve a cabo, en este caso, a Xunta de Galicia, teña maior éxito. Non mesmo, en este caso, facer unha promoción só con un número de viviendas nas plantas superiores, sino tamén se pode proporcionar, en este caso, e non desligar da actuación esas plantas, será máis rendible tamén para a propia Consellería. Entón, bueno, como digo, un tema de oportunidade e quería matizar que non é certo que o Plan Xeral proíba, en este caso, a construcción de vivendas en planta baixa. Engado que acaba de apuntar o Concelleiro de Urbanismo é que incluso donde pode haber algún tipo de restricción en canto ao uso en planta baixa, digamos, para ese uso residencial, a lei autonómica nestes momentos, eu creo que entrou en vigor este ano, se a disposición adicional, si permite un cambio de uso, salvo, e aí onde temos que ver e valorar si o plan parcial establece esa limitación, ¿no? Pero sí que en calquera ordenanza que poida limitar, que poida establecer en este caso que o uso poida ser comercial, si se pode levar a cabo ese cambio de uso dentro do que a aplicación desta lei autonómica que claramente di que é de carácter prevalente, é dicir, se sitúa por riba do propio Plan Xeral noso ou de calquer outro concello. E disposición adicional? Disposición adicional 1. Ben, procedemos, por lo tanto, a votación da moción do Partido Popular en canto a solicitude dos baixos das novas vivendas de protección oficial como oficinas de titularidade municipal. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Por lo tanto, non prospera a moción. Pasamos ao seguinte punto, que é número 7, aprobación se procede da moción do concelleiro non adscrito Daniel Chapela Durán para actuación na contorna da rúa Don Juan Veiga Alfonso e Estafa Morri. Temos un dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do pasado 31 de marzo que ten o seguinte dictamen. En canto a votación,
Foi aprobado por un voto a favor do concelleiro non adscrito e 8 abstencións, 4 do Grupo Municipal do BNG, 3 do Grupo Municipal do Partido Popular e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por lo tanto, o ditame é favorable e ten a palabra o concelleiro. Ben, boa noite a todos e a todas. Esta primeira das dúas mocións que presento ao Pleno da Corporación pois ten como obxectivo pois tratar a necesidade urxente de actuar na contorna da Rúa Juan Veiga, é dicir, da que dá acceso ao Centro de Saúde, e da Rúa Stefan Morning, que é, digamos, a que está por frente do Instituto Xoán Carballeira. Creo que todas as persoas que estamos aquí, tanto no pleno aquí arriba como tamén entre o público ou as que nos estean vendo, son conscientes de que precisamente pois a Rúa Juan Veiga pois está bastante deteriorada, ten o firme en bastante mal estado, e tamén que na rúa Stefan Morling pois hai diferentes necesidades, é dicir, necesidades como seguir ampliando, por exemplo, o número de marquesinas para a rapazada que vai ao instituto e que ten que agardar o autobús a saída de clase. Por lo tanto, esta moción, pois, digamos, ten como 4 puntos diferentes de acordo. En primeiro lugar, pois, instar o Goberno a unha actuación nese firme das dúas vías. En segundo lugar, instar o Goberno a unha actuación nas beirarrúas. Neste caso concreto, pois entendo que no caso de que queiran facer como xa están facendo como xa fixeron no caso da Rúa da Pedra con plataforma única, pois, digamos, entraría todo un pouco no mesmo pack. En terceiro lugar, instar o Goberno local a seguir ampliando a dotación de aparcadoiros, é dicir, é unha liña na que creo que todos somos conscientes que se estivo traballando, pero que ainda así, pois, que é escasa, que quedou coxa, tendo en conta, ademais, pois, a dotación de edificios que hai nese espazo, é dicir, o Colexio da Pedra, o Centro de Saúde, o pabillón, os institutos, a igrexa, o campo de fútbol, etc. Pois que temos unha necesidade grande de seguir contando con máis aparcadoiros nesa contorna e despois, cuarta, como comentaba, pois ampliar o número de marquesinas na contorna do instituto. Nada máis. Moitas grazas. Abrimos un turno de intervencións. Xosé Leal. Boa tarde de novo. Dende o grupo do BNG vamos votar en contra desta moción porque, primeiramente, entendemos que parte do que se pide en esta moción son traballos que xa están planificados por este goberno e que agardemos teñan unha execución pois antes do verán, como é o proxecto que está incluído no Plan Concellos 24, se a memoria non me falla, bueno, máis provincia, falla a memoria en ese aspecto, efectivamente, que é a mellora do firme da Rúa Stefan Morling, que é un proxecto que está incluído na propia mellora do aparcadoiro do pabillón Pablo Orbello, que foi unha modificación que se fixo desa idea inicial dese proxecto e na que tamén se estableceu, pois, a necesidade de mellorar o firme dese vial, por iso, precisamente, pois, vendo as necesidades que hai de bacheo constante, que aínda que dando a Consellería de Mantemento de Viais se bachea en varias ocasións ese vial, entendemos que necesita un traballo máis potente como é este asfaltado total e a vamos levar a cabo se os tempos non se retrasan antes do verán ou durante o verán ou se non cabe maior posibilidade, pois farás despois do verán. Está contemplado, digamos, nese máis provincia e estamos pendentes da licitación do proxecto. Igual que no caso da Rúa Juan Veiga, que é unha rúa pois, nas que se levan a cabo actuacións constantes por parte do Goberno e un mantemento da mesma, polo que estás adentro da propia senda do Goberno. Fala tamén a moción de instar o Goberno local a seguir ampliando a dotación de aparcadoiros na contorna dos institutos e cita o caso do campo de fútbol, por exemplo, indicarlle, como xa se veu indicando en numerosas ocasións, que o proxecto que hai para mellorar o acceso ao campo de fútbol xa contempla tamén un incremento dos aparcadoiros para esa zona do campo de fútbol, que entendemos que xa se cubren tamén partes desas necesidades co traballo que hai xa desenvolto dentro do Goberno e que esperemos poder levar a cabo pois en canto as condicións sexan as aceitadas e en base a toda esta cuestión pois incidir en que o noso voto en contra vai en que xa hai un traballo feito correcto e por certo rigor vamos a dicilo
Pois fai 2 plenos, se mal non me equivoco, a voceira do Partido Popular, Lina Esteves, preguntou tamén pola rúa Juan Veiga e tamén se lle comentou que, bueno, que compartíamos e que era un dos proxectos que estaba pendiente de poder levar a cabo e as melloras correspondentes que estaban xa planificadas. Alguna intervención máis? Celso? Nós vamos a votar en contra da moción porque estamos traballando xa hai tempo co eses expedientes, están aprobados, entonces vamos a votar en contra da moción. Alguna intervención máis? Sí, Elena? Nos vamos a abster, primeiro, bueno, pois porque nos xa presentáramos, o Grupo Municipal do Partido Popular presentáramos hai creo que ano e medio, 2 anos, a moción referente a, bueno, nos presentáramos para a pavimentación, para o arranxo desa rúa e se fixo solamente a primeira fase e quedou, bueno, pois a parte de arriba e tal. E, bueno, como ben decíades, eu en numerosas ocasións, creo que xa en dúas sesións plenarias, fixen alusión tamén a este punto, é dicir, que creo que era necesario pois arranxar esa parte superior a que vai a dar a carretera non da autonómica e, bueno, que, por lo tanto, creo que nós xa fixemos tamén a nosa reclamación e, por lo tanto, nos imos abster. Sí, procede unha segunda intervención. Procedemos á votación, por tanto, da moción do concelleiro non adscrito, Daniel Chapela, para a actuación a contorno da rúa Don Juan Veiga Alfonso. Está a favor. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ahora tens que facer o típico de era para peinar o flequillo. Pasamos ao seguinte punto, o octavo e último deste bloque, que é a aprobación se procede da moción do concelleiro non adscrito, Daniel Chapela Durán, para o apoio dos autónomos e as PEMES. Temos o ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do 31 de marzo, que ten o seguinte dictame. En canto a votación, foi aprobado por un voto do concelleiro non adscrito, 8 abstencións, 4 do BNG, 3 do Partido Popular e 1 do Partido Socialista. O ditame é favorable e ten a palabra o concelleiro. Ben, esta segunda moción pois que presento aquí, unha moción pois centrada no apoio aos autónomos e ás PEMES, é dicir, creo que todos somos conscientes de que hoxe en día estamos nun mundo globalizado no que os hábitos de consumo pois mudaron, é dicir, a xente tende a comprar por plataformas como Amazon, Shein, Temu, etc. E, polo tanto, pois é moi importante que o noso comercio local, que os nosos autónomos, pois poidan tamén adaptarse, non? Cara a estas mudanzas. Polo tanto, pois dentro desa nova circunstancia, pois é fundamental que se tomen, pois digamos, dúas vías, non? En primeiro lugar, un servizo de apoio ás PEMES, de asesoramento, tamén, bueno, aproveitando en resposta ao que se comentou na comisión informativa da persoa que podería ter este fin a nivel municipal, pois que, bueno, que esa persoa realmente moitas veces está xestionando expedientes de outras áreas e, polo tanto, pois é moi complexo que poida destinarlle tempo a isto cando está facendo cousas que lle son impropias. Polo tanto, pois, como decía, en primeiro lugar, pois, crear ese servizo municipal de asesoramento ás PEMES e despois, pola outra vía, pois, a oferta de formación e cursos en materia de marketing, venda digital, deseño de escaparates, pero tamén ter en conta, pois, por exemplo, cuestións que están agora mesmo de máximo vigor e en plena orde do día, como pode ser a cuestión da facturación electrónica e os programas de facturación e de cobro. Polo tanto, pois os acordos son dous. En primeiro lugar, instar o goberno local a implantar un servizo municipal de asesoramento aos autónomos e ás PEMES. En segundo lugar, instar o goberno local a ofrecer formación e cursos aos autónomos e ás PEMES en diferentes aspectos do comercio. Nada máis e moitas grazas. Ben, abrimos unha quenda de palabras. Silvia? Moi boas noites a todos e a todas. A verdade é que, bueno, en primer lugar, comezo dicindo que o noso voto vai ser en contra. E, en segundo, pois, dicindo tamén que me asombra un pouquiño que non se sepa ben o funcionamento do Concello antes de traer unha moción. Non é que a persoa que temos como a EDL poda chegar a facer esta función, é que a ven facendo desde 1998. Diariamente, bueno, tamén matizar que as funcións que sean propias ou impropias, iso non se pode dicir tampouco libremente. Nos temos unha RPT que marca un pouquiño as funcións de cada persoa, de cada traballador e traballadora do Concello, e por aí se risen os expedientes que se levan a cabo ou non neste Concello. Non é libre albedrío.
Pero, como viña dicindo, desde 1998 a persoa EDL ven prestando este servizo de atención e de asesoramento tanto a PEMES como a autónomos. Cada semana pois atende a bastantes persoas. De feito, hai moitos proxectos que se levaron a cabo grazas a ela. Temos moitísima suerte coa persoa que temos. Por outra banda, falaba vostede e ten razón de que, que os tempos van cambiando e que si é preciso facer formación de cara ás novas tecnoloxías, informarlle que, que o que é o marketplace que se leva a cabo desde a Federación de Comerciantes teñen un para as empresas que queran formar parte del, e tamén que desde a Federación de Comerciantes FECIMO, ou a CIBU, que está dentro de FECIMO, a cal o Concello presta apoio e grazas tamén a unha subvención da Xunta de Galicia, pois van a levar a cabo uns cursos de formación en facturación electrónica. Todos xeitos, dicir que nós tamén hubo asesoramentos ese Concello en canto a facturación electrónica que, nos pillou un poquinho a todos de sorpresa. Coa administración hai que relacionarse mediante este tipo de facturación, a non ser que seses autónomo, pero iso dicirle que é algún servicio que vimos prestando desde 1998 de un xeito riguroso, de moi boas maneiras, grazas á grandísima técnica que temos, e por estes motivos, pois, o noso voto vai ser en contra, evidentemente. Ben, algunha intervención máis? Elena? Nós nos imos abster porque, claro, este primeiro punto do acordo, contradice bastante, non? A exposición feita na anterior moción presentada polo noso grupo, no sentido de que se está pedindo a implantación do servicio municipal e habrá que dicir tamén onde vai a ser e non se quere dispoñer de locales ou de espacios municipais, pero se está pedindo a implantación do servicio municipal. Eu quero tamén, como ben acaba de facer tamén a concelleira, pois desde aquí tamén parabenizar e felicitar en este caso a traballadora, é dicir, que creo que desde o primer momento fixo e fai, pois un traballo, non solamente moitas veces incluso, pois non digo que se exceda, pero sí que creo que nesa persoa que sempre houve moitísima disposición e moitísima colaboración para calquera cousa, é dicir, non simplemente para as cuestións que lle poidan afectar directamente a ela, sino moitas veces, porque ela tamén forma parte, a veces, de temas de xurados, de reunións e tal, e creo que sempre foi unha persona que sempre foi unha persona mantendida e de poder contar con ela para o que faga falta. Como ben tamén decía esa concelleira, aí temos a FECIMO e, sobre todo, tamén que creo que tamén se descoñece bastante, que hai tamén eses puntos de atención aos emprendedores, que a mí me consta que aquí en Bueu que tamén hai algún que outro punto deste calibre, e que creo que o mellor o que falta é dar máis esa difusión e dalo a coñecer, ou polo menos que en este caso o comercio que teña coñecemento de cales son as distintas posibilidades e as vías de colaboración, e que creo que se pode facer, xa digo, polo menos agora a un corto plazo, é dicir, non digo que non sexa algo que se poida levar a cabo con tempo, pero xa digo, pensando dende abaixo hacia arriba, é dicir, non dicir, implantamos un servicio municipal, así, sin máis, un servicio municipal require, aparte de, non vai a ser unha persoa sola, sino que se necesitará moitísima máis xente, se van a necesitar os medios materiais, e, que creo que ese tipo de cuestións hai que analizalas e estudialas detidamente. Por lo tanto, o noso voto vai a ser a abstención. Alguna intervención máis? Pasamos a votación. Votos a favor da moción do concelleiro non adscrito para o apoio dos autónomos e as PEMES. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Cambiamos de bloque. Vamos ao bloque B, actividade de control. O primeiro deles é a dación de conta dos reparos de legalidade formulados pola intervención municipal desde a derradeira sesión ordinaria. O segundo, dación de conta da resolución da alcaldía ditada desde a derradeira sesión ordinaria do Pleno. O terceiro, que na actividade de control, se houvese mocións urxentes, non me consta. Pasamos ao bloque C, o de rogos e preguntas. Se presentaron por escrito preguntas por parte do Partido Popular de concelleiro non adscrito. En todo caso, paso esa copia.
todo caso, creo que a primeira que consta son a do Partido Popular. En todo caso, pois a concelleira que vaya formulando pregunta e se vai respondendo a cada unha delas de forma individual. Primeira pregunta. Ten previsto o Goberno Municipal levar a cabo algún plan especial de mellora e mantemento das praias, sardíns e paseos de cara aos días de Semana Santa? Ao longo desta semana e da próxima, prevénse levar a cabo actuación a diversas praias, así como no mantemento de parques e sardíns e paseos, aumentando o traballo que se leva a cabo de forma regular ao longo de todo o ano. Constase a autorización ou conformidade por parte do ISM para a colocación do módulo anexo ao edificio da Casa do Mar para o uso do Club de Remo? Tense solicitado unha consulta previa a Dirección Provincial da Tesorería Xeral da Seguridade Social. Previamente tamén se tratou este asunto co presidente de Portos de Galicia. Unha vez presentado o proxecto definitivo, que xa está, solicitaremos a Portos de Galicia a autorización ou concesión do espazo necesario, así como o informe ou autorización da Dirección Provincial da Tesorería Xeral da Seguridade Social. Ten coñecemento o Goberno Municipal do estado no que se atopan os vestiarios do campo de fútbol de Beluso? No caso de ter coñecemento, está previsto levar a cabo as obras necesarias para a mellora desas instalacións que se usan a diario, dado o perigo que supón o estado no que se atopan? Efectivamente, sí. Hai varias semanas estivo a arquitecta técnica municipal en aquel momento levando a cabo unha comprobación persoal do Estado e encargouse un informe a unha empresa especializada en seguridade. En canto se dispoña deste informe, redactarase o proxecto de reforma e mellora de ditos vestuarios. Cales son os motivos polo que o Goberno Municipal aínda non ingresou as axudas aos colectivos culturais en relación ás actividades levadas a cabo no ano 2022 e 2023? Despois do peche da liquidación dos orzamentos 2024, da incorporación dos remanentes de dito exercicio, da revisión dos expedientes de subvencións culturais e deportivas, nos próximos días procederase a realizar os pagos previstos aos citados colectivos e entidades que xa aportaron toda a documentación, así como tamén o requerimento de documentación necesaria a aqueles outros que non a completaron. Na reunión mantida desde a Alcaldía coa veciñanza de Cela en relación coas obras de reconstrucción do muro do Eirado no recinto de festas, cales son as opcións que se plantexaron para executar as obras e cal sería a fórmula xurídica para facelo, tendo en conta que ese espazo non é de titularidade municipal, como así acredita unha placa que figura no propio muro? Efectivamente, mantívose un encontro no marco do cumprimento do solicitado pola veciñanza e aproximadamente 2 anos. O 25 de setembro deste ano 2025 fará 3, acabo de comprobalo e engado o que aí está por escrito. E tendo en conta que se fai un uso público, libre e aberto do mesmo. Tanto naquela petición como nesta, a veciñanza acorda pedir e autorizar ao Concello solucionar o problema de estabilidade do muro. Tras a visita do arquitecto técnico ao valado do recinto, despois dun accidente de coche, decidiuse adoptar unhas medidas urxentes para evitar os posibles danos e consecuencias con motivo de que o muro caese sobre a vía pública. As obras de excavación son as que tamén constan no informe encargado con motivo desa preocupación veciñal. O informe se emitiu fai máis de 2 anos tamén. En todo momento, o arquitecto técnico é o que está dirixindo os traballos así como as diversas alternativas para poder solucionar a situación. O pasado 24 de marzo mantívose esa reunión na que se puseron en riba da mesa as dúas posibilidades, montase e desmontase e reconstrucción. Ou unha actuación, que decir, montase e desmontase e reconstrucción da totalidade do muro. Ou unha actuación máis limitada nunha superficie aproximadamente de 30 metros cadrados na que se fará un socalco coa construcción dun muro interior sobre unha soleira de formigón. Esta última foi a alternativa apoiada unánimemente polas persoas que participaron na votación. Na reunión mantida desde a Alcaldía coa veciñanza do lugar da Rosa, en Beluso, en relación coas obras de humanización e dotación das aceras da EP 1302, baixada desde o cruzo de Sala hacia Udra, cales foron as diferentes propostas que plantexaron os veciños e afectados polas obras? Foron remitidas xa pola Alcaldía esas propostas á Diputación Provincial, organismo titular do Vial? Con independencia das diversas opinións, o Goberno Municipal non se move do cumprimento do acordo plenario adoptado unánimemente polo Pleno, que ademais foi trasladado en reunións dos veciños que se reuniron coa Diputación. O Goberno, polo tanto, non apoiará ningunha proposta que non este avalada pola veciñanza.
continuación, ten a palabra o concelleiro Daniel. Cal foi o gasto total na festa do Millo Corvo? No 25º encontro de degustación investimos en torno a 20.000 euros, dos cales 4.000 van a cargo dunha subvención da Xunta de Galicia para as festas de interese turístico de Galicia. Está previsto limpar a praia de Beluso para a Semana Santa? Existen queixas da veciñanza polo seu estado. Daremos traslado, en primeiro lugar, desta petición a Portos de Galicia, que é o organismo titular deste espazo. Con todo, e como ven sendo habitual, o Concello procurará atender a petición e realizar unha actuación de limpeza nesa areal, así como noutros da vila. Cal é a previsión actual a respecto da creación dun auditorio? É un asunto que está na senda do Goberno e, de feito, xa se abordou na última reunión do Conselleiro de Cultura e, engadiría aí, agardando a súa resposta. Cal foi o custe concreto total da piscina municipal durante o ano 2024? Pois aquí aparece unha cifra que non é redonda, pero, bueno, en principio, pois é a que incorpora o Concelleiro de Facenda, que son 196.914,27 euros. Prevén mellorar a accesibilidade da zona da sala arqueolóxica do Bueu Romano? Sí, como vostede sabe, a solución ao problema da accesibilidade dependerá do desenvolvemento urbanístico da unidade de actuación da contorna establecido no Pesón. Que accións de apoio e inserción laboral prevén desde o Concello? Este ano, como xa é habitual, solicitamos a subvención da Diputación para o Plan de Activación do Emprego e xusto hoxe se remitiron á oficina do SEPE de Cangas as ocupacións solicitadas. Ademais, a técnica de desenvolvemento local asesora habitualmente as persoas que así o solicitan. Como avanza a previsión a respecto á Casa da Xuventude? Actualmente estamos nunha fase de participación, recollendo a opinión da mocidade de Bueu con respecto aos futuros usos da Casa da Xuventude, ou mocidade. Ao mesmo tempo, estamos cos trámites administrativos para a adquisición do inmoble. Ben, en principio, estas son as preguntas presentadas por escrito. En todo caso, se formula algunha, quedará pendente da próxima sesión plenaria. María, despois Santos Pérez. O rogo é que na Praza Masó, na fonte cibernética, están algunhas das bolas están sueltas. Entonces andan os rapaces xogando con elas e tal, e que as bueno, pois que as fixedes canto antes de alguma maneira, non sei se estaban atornilladas ou solamente tiñan cemento. E despois que a Praza Masó ten unha especie de limitacións que non poden circular os coches nin aparcar nela. Hai de feito sinais que o indican. De feito, cando veñen algúns traballadores ou comerciantes, pois a veces teñen que pedir permiso á policía local para poder acceder a ela. Pero, sin embargo, chama a atención, e o cal xa fixen referencia en algunhas comisións, que hai un vehículo que aparca no callejón do Gadis, que é o churrero, entonces, aparte de que estaciona nun sitio onde está prohibido, exercendo unha actividade económica, que non sei se ten licencia ou se paga algunha taxa por exercer esa actividade, aparte maniobra ao largo da plaza a súa albedría. Eu teño vídeos onde el se mete hasta onde están a terraza das cafeterías e todo eso. Eu xa lle dei queixa en algunha comisión, como pode ter constancia moi tal, de que había veciños que se queixaban, sobre todo, polo, claro, o exercicio que é a fritanga, e os olores que se producen, pois hai xente que ten as ventanas abertas e é un pouco incómodo. Entonces, máis alá deso, quería que me aclararades cal é a razón e, sobre todo, se non existe ninguna razón por a que ese vehículo poida exercer esa acción comercial ou situarse nesa localización, que se efectúe canto antes, que se lle comunique que non pode estar aí estacionado. Nada máis. A pregunta, en todo caso, se responderá igual, pero se vai responder por escrito na seguinte sesión. Gracias. Santos Pires. A ver, quería ver se me podíades facilitar boas noites a todos e a todas. Unha copia do contrato do delegado de protección de datos, simplemente o acceso directo que debe estar colgado na página, pero no topo.
Ahora fago unhas preguntas en relación a iso, non? Quería saber, mentres non teño acceso ao contrato, se me podías informar de que cantas horas dedica a consultoría, o asesoramento, asistencia, a formación do personal, porque, bueno, parece que sai unha sesión miña, pero, bueno, a Oficina de Gestión Tributaria incumplo o Reglamento de Protección de Datos por todas as esquinas. Si fai mención, cando fai un requerimento, por exemplo, dun embargo de salarios a toda a normativa tributaria, pero non fai ni unha sola mención á normativa de protección de datos. Entón, pode haber moitas persoas que non sepan que, bueno, cando hai un imperativo legal que te obliga a facilitar os datos, pero que non se fai mención ninguna. Entón, cando unha empresa lle pide os datos dun traballador, a empresa di, cuidado, protección de datos. Entón, non estaría de máis que ese legal de protección pois revisase un poquito todo o tema da xestión tributaria para organizar un poquinho que se faga mención a ese tipo de, digamos, de reglamentos de protección de datos, vale? E, por outro lado, aí xa foi un rogo que a página do Concello non ten nin aviso legal nin política de privacidade. Ten que ter o aviso legal e a política de privacidade. E cando entras aparece 404 pasinaron a topada. Entón, dá a sensación de cando, sobre todo, nos metemos, si é un tema que ten que aparecer. Aviso legal e política de privacidade. Vale, ten que ter un acceso de quen é o responsable e como se pode acceder ou non. E, sobre todo, cando pensamos na moción que aprobamos do tema da administración electrónica, que temos que ser un poquinho máis pulcros, non? De feito, hai algúns equipos que serán un poquinho raros, pero o meu equipo reconoce como página non segura o Concello de Bueu. Entón, tuvemos que habilitar unhas excepcións para que nos permita entrar simplemente na página do Concello. Entón, é un poquinho que algo pasa. Vale? Gracias. Sí, eu quería facer 3 preguntas. En primeiro lugar, si consta xa unha convocatoria da mesa por ONS despois daquele acordo que adoptamos unanimemente do Pleno. En segundo lugar, si existen medidas de promoción económica para a zona, digamos, de Pescadoira, non? Para toda esa zona de locais, e demais, tendo en conta pois, que cada vez pois, que están quedando máis con menos xente. E, en terceiro lugar, por que motivo se decidiu cambiar a data da feira de Bueu non stock, que antes era sempre cara a finais do mes de xullo, e, polo tanto, pois permitía ter moita afluencia de xente que viña de vacacións, é dicir, de turistas, e as novas datas que, polo que se comenta desde Fecimo, se están barallando, pois son datas que, digamos, non son tan turísticas para o Concello. Entón, por que motivo se propuxo ou adoptou xa esta decisión? Moi ben, pois moitas grazas. Se non hai rogos e preguntas, damos por rematada a sesión. Agradecemos a señora secretaria, a señora interventora, e permitimos que se ausente.